En todo caso, señor Suárez Canal e señor Méndez Romeu, xa que falaron sobre todo de fusión municipal, insisto en que eu farei outras cousas, fagamos a pregunta clave. Están vostedes a favor de que haxa fusión voluntaria de concellos en Galicia ou non? Están vostedes a favor de apoiar os esforzos sinceiros, meditados, argumentados por cambiar o mapa municipal en Galicia cando queiran facer os concellos implicados ou non? E que esa é a pregunta clave. E todo o demais é darlle voltas e escapar do fundamental. Van a apoialo ou non van a apoialo? Xa lles dixen que se vai seguir o procedimento, que, por suposto, se vai respetar a voluntariedade, que se vai argumentar todo. E se ao final os concellos o queren facer, vostedes que van a dicir? A verdade é que, escoitándos, un podería aventurar o que vostedes van a dicir. Minimizan a importancia da fusión, mesmo minimizan a importancia dos concellos, que son concellos pequeños, que prácticamente non teñen ningún peso específico, que non se vai notar o que van facer, que é unha cortina de fume, que é unha frivolidade. Por certo, señor Suárez Canal, eu sei cantos núcleos municipais hai en Cesuras, pero sei algo máis, sei en que provincia está. Vostedes, algún do seu grupo, ni sequera sabéis, se dá conta. O sea que non me fale de datos de Cesuras. Non me fale de datos de Cesuras porque, home, postos a falar con rigor de datos obxectivos dos concellos, en fin. Mire, eu deixo esa pregunta clave encima da mesa. Van a apoiar a fusión con todos os requisitos ou van seguir botando balóns fora, decir que non teñen unha importancia, dicindo que estes concellos, en realidade, tampouco son nada do outro mundo e que hai que facer outro tipo de cousas? Pois, señor Méndez Romeu, vostedes son especialistas en ir contra o que pensa a maioría, perdone que, ou polo menos contra o que decide a maioría ou contra o que se manifesta cando lle preguntan. Eu creo que hai un consenso generalizado en pensar que a maioría dos galegos e das galegas apoian as fusións municipais, cunha serie de requisitos, pero as apoian. Vostedes, cando o Partido Popular ganou as eleccións no ano 2009, porque así o decidiron a maioría absoluta dos que votaron, xa dixeron que frente a ese pronunciamento nin 100 días, nin 100 horas, nin 100 minutos. E agora que se volve a poñer enriba da mesa algo sobre o que hai un consenso moi elevado, outra vez, nin 100 días, nin 100 horas, nin 100 minutos. Hai que atacalo sí o sí, hai que ir a por él. Hai que decir que non vale de nada, que é un collo na chisteira, que non hai nin por que telo en conta. Por que non teñen un pouco máis de visión de futuro? Por que non se dan conta de que ahora mismo en Galicia hai que replantearse moitísimas cousas? O panorama municipal no seu conxunto. Eu falei dun montón de cousas. E creo que, mire, se abrimos este debate, é bo para algo fundamental, que creo que xa está acadado, que é conseguir que todos os responsables municipais se plantesen que moitas cousas xa non poden ir por separado. Porque agora se fala como nunca na necesidade de unirse, baixo as fórmulas que sexan. Por eso quixemos dar esa facilidade que a vostede non lle mereceu nin 10 segundos, nin a vostede nin ao señor Suárez Canal. Ese convenio que nos pedían, oiga, queremos cooperar, pero queremos que sexa moi fácil. Xa sabemos o que pasa con moitas mancomunidades e con moitos consorcios, insisto, non con todas, as hai modélicas, pero non son a maioría. Oiga, por eso as queremos fomentar. Vostede se ríe do premio, bueno, pois, en fin, é vostede moi libre de frivolizar co que queira. Eu creo que é unha boa iniciativa, decirle a xente que se anime a presentar os seus proxectos e que se están ben non só os recoñeceremos públicamente, sino que despois os apoiaremos e os acompañaremos. Se iso é o que queremos facer. Xa sabemos que é moi difícil meterse nestes asuntos, por ese vostede, a pesar de que o levaba, por certo, no acordo de goberno que asinaron no ano 2005 entre o Partido Socialista e o Bloque, a área metropolitana de Vigo fuxiulle dende o primeiro momento. Supoño que sería por iso, non por outras cousas. Non quiso saber nada. E iso que mire que fixo estudios, que me encontrei estudios sobre a área metropolitana de fusión, non había nada. Nin había nada. Oiga, se é tan fácil falar de fusión, por que non deron ningún paso? Por que non aproveitaron o magnífico traballo que estaba feito no ano 2004, por certo, con representantes políticos de todos os partidos e todos os estudiosos e sectores da sociedade, aquel estudio que se fixo na Universidade de Santiago sobre fusión municipal? Por que arrumbou nun lado? Por que non fixo nada e non fixo nada máis? Oiga, e que algo haberá que facer. Eu xa sei que é moito máis cómodo non pretender non falar cos concellos para que xunten esforzos, pero hai que facelo. É o que a xente nos pide. É o que ten que facer un goberno responsable. Xa que non somos capaces de saber o que pensa vostede da fusión, espero que non lo diga ahora, espero que non lo diga se a vai apoiar
ou non vai apoiar no caso de Oza e de Cesura, se vai apoiar o Partido Socialista. Espero que nos diga tamén o que pensa das outras cosas que dixemos. Oiga, que estamos abertos a escoitar a todo o mundo, o que queremos é que os concellos se xunten, o que queremos é cambiar o panorama actual porque é necesario, e creemos que neste Ancello temos detrás responsables municipais de toda Galicia e non só do Partido Popular. E, señor Suárez Canal, mire, voluntariedade, xa que vostede puso o exemplo do consorcio, que, por certo, sigue existindo. Precisamente, nós creemos na voluntariedade para cooperar. Xa se acabaron os tempos de ou entras no consorcio ou te quedas fora do consorcio e de todo o demais. Xa se acabou ese tempo. Se queren cooperar, que cooperen voluntariamente. E poñemos todos os medios. Entendo que lle resulte difícil de entender eso, pero esa é a clave. Convencer os concellos de que as cousas así teñen que ser, de que van a ter a Xunta de Galicia detrás para todo iso e de que estamos diante dun escenario que non tivemos nunca e, polo tanto, todos temos que ser valientes. Eu lles pediría que pensen por unha vez máis no que queren a maioría dos cidadáns que nos réditos políticos que poden ter vostedes de que se lles ocurrir unha iniciativa ou non se lles ocurrira ou fora do Partido Popular ou anunciara que non anunciara. Se é boa, é boa sempre. Con independencia de a quen beneficio non, beneficios galegos, beneficios veciños, beneficios novos conceptos que temos que poñer enriba da mesa. Teñan visión do futuro. Eu pido sinceramente, estamos no século XXI e en moitos casos temos unha estrutura administrativa, non só municipal, pero na municipal, especialmente do século XIX. Eu creo que os cidadáns non queren ter moitas administracións, efectivamente, queren ter administracións ben dimensionadas, pero sobre todo queren ter bons servicios, ben prestados e eficientes, é dicir, que lles coste menos nun momento en que os recursos económicos son moito menores. Por iso eu volvo a insistir, lamento que crean que todo é unha frivolidade, lamento que non se den conta de que estamos falando de cousas que apoia todo o mundo e que nos xogamos o futuro, e volvo a decir, e deixo esa pregunta clave enriba da mesa, xa que vostedes falaron sobre todo iso, están de acordo coas fusións voluntarias de concellos, sí ou non? Moitas gracias.